Boa tarde, son o Pablo Pesado e quero falarvos un cachiño deste libro que acaba de sair en A través, Xoán González Millán, a proxección dun pensamento crítico, en que tiven a sorte de colaborar cun pequeno capítulo. Non podo máis que celebrar o feito de que o Arturo Casas, a Cristina Martínez e o Isaac Lourido levasen adiante este proxecto, porque a proxección, efectivamente, de González Millán é enorme e debera de ser inda maior. Eu, por motivos puramente xeracionais, etarios, non coñecín a súa obra ata moi tarde. El faleceu moi novo, como seguro que sabedes, e non foi ata a tese que eu coñecín os seus textos. E lembro terme feito a pregunta de como pode ser que eu non coñecese isto, que eu non soubese que isto existía. Ben, pois penso que este libro pode contribuir a que moita máis xente se faga esa pregunta, que un autor que de verdade é capaz de iluminar, en fin, unha cantidad de preguntas sobre a nosa tradición literaria e cultural en xeral, chegue a moitos lugares onde, por desgraza, agora non está a chegar con tanto suceso. E nada, espero que o disfrutedes tanto como estou a disfrutar eu.